Hai tesouros que os temos á vista e non nos vemos. A auga é un dos tesouros de Galicia que enlle ladera a moitos povos do mundo. Hoxe imos lle poñer á mostra outro dos nosos tesouros que están fartos de velo e se cadra nunca repararon en que era un tesouro. Pero é un tesouro en perigo de extinción. Vostede pode salvalo. Se ten máis de 70 anos e un neto ou unha neta con ordenador, pode salvalo. Estea ben atento. Hoxe hai en Galicia unhas 3.500 persoas que se apelidan Rico, pero ningunha que se apelide Pobre. Na Idade Media, en cambio, sí que o sabía, porque o cristianismo, enxalzando os pobres, dignificou a pobreza, e así a palabra pauper, que en latín significa pobre, chegou a ser nome de persoa. En documentos do século XIII figura unha villa paupre, que é a actual Vila Poupre, en Antas de Ulla, e que non significa unha vila pobre, senón a casa dun home chamado Pobre. E Proupín, aldea de San Tomé de Ames, figura nos documentos do século XII como Pauperín, e supoñemos que foi Vila Pauperini, vila do pobriño, nome afectivo de aspecto místico cristián. Unhas 90 persoas levan hoxe este apelido Proupín e posiblemente todos sexan oriundos dese lugar de Ames. Que o nome aluda á pobreza e que os portadores non sexan pobres é normal. Os nomes e apelidos moitas veces non cadran coa realidade da persoa que os leva. ¡Palado! A microtoponimia ten que ver co feito de que estamos buscando topónimos que ás veces definen áreas moi pequeniñas do territorio. Dun anaco moi pequeno dunha leira, ou unha fonte, ou un muiño. O noso proxecto consiste en recoller esa microtoponimia no ámbito do territorio de Galicia. Temos que decatarnos de que Galicia, en materia de toponimia, posúe o 60% da toponimia de todo o Estado. Ese gran manto lingüístico ten un gran valor, ten un valor patrimonial, porque significan anos e anos de historia, agochan moitas veces as maneiras de vida da xente que nos precedeu. Pois a nosa intención é facer unha recolleita o máis fiel posible, por iso é moi importante neste traballo o traballo de campo, é dicir, o traballo de que alguén vaya polos distintos lugares habitados, polas aldeas, buscando informantes normalmente de idade, xente que viviu sempre ali, que estuvo moi vinculada á terra na que vive. Posteriormente hai unha fase que consiste en pasar toda esa información a ortofotos. Eso permite que os topónimos leven adxudicada unha coordenada, e esa coordenada, a súa vez, permite localizalos sobre fotos aéreas, sobre ortofotos, e, polo tanto, vai permitir facer todo tipo de buscas, e o topónimo sempre vai estar situado na zona que realmente define. Estamos construindo unha web, agora mesmo temos unha base próxima aos 300.000 topónimos xa recolleitos. 300.000 topónimos supón xa unha fonte de información para moitos investigadores de moi diversos sectores. Estamos nun punto de cambio. Creo que a ninguén se lle escapa que nos últimos anos se acelerou o proceso de abandono do rural e de que cada vez medran máis urbanizacións, as cidades, as vilas. Entón hai moitas zonas que empeza a ser xa moi urxente facer esta recolleita. Novas urbanizacións o que están facendo é enterrando tamén unha información que había aí debaixo de gran valor, e puideron aproveitar un topónimo que sempre estivo aí, e ese topónimo sí que evoca, porque evoca se cadra centos de anos de historia, de vida e de máis. Cando che gusta un rapaz e estás todo o día a pensar nel, estás... Namorada.
árbores que hai na beira dos ríos. Bidueiros. Ves como sabes? Se en Castela é posible andar kilómetros e kilómetros sen encontrar unha casa, en Galicia é imposible andar 1 kilómetro sen encontrar unha aldea. O número de aldeas, de lugares habitados en Galicia, representa o 30% de toda España. É un tesouro porque cada nome é un documento de 1000, 2000 ou 3000 anos de antigüidade. Todo iso xa está recollido, pero faltanos por recoller os nomes das leiras, dos camiños, dos cotos, e para iso necesitamos toda a xente que teña máis de 70 anos e tempo libre. Contamos, por tanto, cos avós e coas aboas, cos netos e coas netas, no enderezo que aparece na pantalla. Poden salvar un tesouro.